O xuvenil Adaxe de Chantada vende o ter sendas derrotas na dobre xornada de Liga que afrontou a semana pasada. A primeira foi no Sangoñedo o pasado xoves, onde os de Juan sucumbiron por un contundente 0-4. Xa o sábado visitaban o Alondras, o líder da categoría, que amosou por que é primeiro derrotando os chantadinos por 4-0. Sí, a verdade é que a doble xornada non resultou positiva a nivel de puntos, non conseguimos puntuar nin na casa nin fora. O xoves enfrentámonos ao Ourense, foi un partido moi igualado, eles viñan nunha dinámica de 3 partidos seguidos sin perder, pero bueno, cambiaron o entrenador o día antes, parece que lle serviu de estímulo, porque polo que pudemos ver, pois, tiñan bons xogadores. Eu considero que foi un partido bastante feo e igualado, sen un dominador claro, ata o minuto 70. Nese período, pois, na primeira mitad, no 30 e pico, conseguiron o 0-1 nunha xogada tras un rebote con algo de fortuna, e despois sí que nos últimos 20 minutos de partido, pois, cometemos erros graves que propiciaron os goles deles e unha goleada que considero demasiado abultada. Despois, o sábado, pois, creo que o equipo reaccionou moi ben a esta derrota, o marcador do sábado sí que é totalmente excesivo, íamos a casa do primeiro clasificado. A primeira mitad tuvemos 2 boas ocasións para adiantarnos por medio de Marros e de Xende, non o conseguimos. Mediado o primeiro período, pois, nunha xogada aislada, conseguiron un 0. Na segunda metade, pois, creo que lle seguimos plantando cara ao líder ata o minuto 60, que chegou unha xogada clave, un balón que rebota involuntariamente na mão de Adrián, pero, bueno, o colexiado pita un penalti que sí que, ainda que sexa involuntario, supuxo a segunda amarilla porque xa tiña outra, e a partir dese momento, con 2-0, media hora cun menos contra o líder, pois a tarefa xa se fixo imposible. Os de Juan xa preparan o seguinte partido, que será no Sangoñedo. Chega o Colexio Hogar e os chantadinos tentarán volver á senda das victorias. Sí, este sábado recibimos o Colexio Hogar, agora quedan uns 2 partidos importantes antes do de Nadal. É un equipo que aventaxamos en 6 puntos, co cal é moi importante ganar, cando menos non perder, pero bueno, obviamente xogar na casa afrontaremos o partido con a mentalidade de ganar. Sabemos que vai ser un rival complicado que ven unha boa dinámica de resultados, pero bueno, espero que non nos afecten anímicamente os resultados, porque creo que o que se reflexou o campo non se correspondeu cos resultados, e espero que o equipo este enteiro para afrontar este importante partido. Os chantadinos ocupan o 9º posto da táboa con 6 vitorias, 6 derrotas e 2 empates. Vamos un minuto.